Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a todos os ribeirenses que nos quer escoitar no que é esta dación de contas de as reunións que a Cotío e a diario temos no Concello para facer seguimento de todo o traballo para evitar que os males desta pandemia se sigan estendendo. Hoxe no capítulo de agradecimentos temos yo que dar por unha nova entrega de material á Xunta de Galicia. En concreto nos ten mandado 350 mascarillas, 500 pares de guantes, 7 litros e medio de gel e 7 traxes dos que prestan a labor importante aos nosos voluntarios. Por outra parte, a empresa López Soto, que nos fixo entrega de 400 mascarillas e 900 pares de guantes, a Francisco Gude, que tamén nos fixo a entrega de 15 traxes, e por último tamén unha iniciativa que o Concello solo colabora co que é o traslado do material que fan, material donado por Neoprim, desas incubadoras que está facendo Carlos Rodríguez, que onte pois tiña xa a primeira entrega ao Hospital de Barbance. O Concello pois seguirá ca entrega de o seu traballo ao Chus e ao Chuac. Eu en estos momentos, con toda esta donación de material, pois podemos decir que xa se entregaron entre máscaras máscaras ou pantallas e mascarillas máis de 4.000 aos servicios que directamente están prestando a súa labor para evitar a propagación do virus. En canto ao material que estamos esperando, agradecer unha vez máis a colaboración da empresa Frinsa, que a partir da semana do día 20 nos vai a dotar de 15.000 mascarillas, máis 4.000 que xa ten contratada o Concello e que espero que empecen a chegar a semana que ven. Con eso, pois, digamos que cumplimos ca primeira fase da nosa intención, que é que todos os maiores de 65 anos e todos os grupos de riesgo pois vayan a ter a súa mascarilla en casa. E por outra parte tamén seguimos co tema do voluntariado. Vamos a seguir traballando e dando material cos voluntarios que así o deseen, que xa participaron na primeira fase. É dicir, que ten ofrecido tamén os seus servicios para integrarse en esta rede de voluntariado as amas de casa. En concreto, o material que se lle vai a entregar son para 6.500 máscaras, e aí decir que o integrarse en esta rede de voluntariado significa que se integran na red que controla o que é a entrega de todo o material para que a xente pois non duplique o que é o seu entrega de material, algún que non leve ningún e outros que podan levar varios. Despois dos tutoriales que se lle entregou de multitud de formas de facer mascarillas, o Concello acaba tamén de aprobar un tutorial do que é unha mascarilla que ten doble forro, pero o importante é que dentro poda levar un filtro que en este caso será tamén posto polo Concello, pero que calqueira na súa casa pode ter outro tipo de filtro pois que lle sirva para esta labor, non? Polo tanto, estas son rápidas de facer e esperamos que dentro das 6.500 pois gran parte destas sean precisamente de este material que sería lavable e que mantemos ou cambiamos lo que é o filtro por calquer outro medio que teñamos na casa. Polo tanto, creo que con estas aportacións, e se ao final chega todo o material que temos encargado, pois vamos a poder non só darllo a todas as persoas de risco, sino como intención do Concello que antes do día 26 poderán todos os veciños de Ribeira que así o demanden ter unha mascarilla. Tamén decir que aproveitando estes días festivos da Semana Santa vai haber un control especial de vehículos e de persoas para que non se movan do seu domicilio e, polo tanto, que sigan extremando o que é o seu confinamento na casa. E por último, o que é o capítulo de agradecimentos, de vídeos, pero tamén con noso agradecimento.
en este caso como ribeirense, a súa presidenta da Asociación do Cancro de Ribeira, a boa amiga María José Carreira, dentro do que é os galegos, pois un xornalista e periodista deportivo de primeira línea, como é Germando Barro, que ademais colaborou para que outros persoeiros e compañeiros pudéranos tamén mandar o seu vídeo. E por último, inda que é galego, como persoeiro importante de índole nacional, o presidente do Comité Olímpico Español, Alejandro Blanco. A todos eles, moitísimas gracias e, como sempre, o meu agradecimento a todos os ribeirenses que están a cumplir co seu deber. A todos, moitísimas gracias, moito ánimo, xuntos seguro que o vamos a conseguir. Arriba, Ribeira. Me pide el alcalde que en este excepcional momento sanitario y social que estamos viviendo le diga unas palabras a mis vecinos. Desde la ACE decirle que seguimos contigo, que tenemos ahí todos nuestros recursos a disposición de la población que pueda necesitarlo, que estamos preparados más que nunca, que tenemos un teléfono, el 900-100-036 para cualquier consulta o problema, que es muy necesario que unamos esfuerzos y fuerza y, por favor, quédate en casa. Hola, muy buenas. Soy Germando Barro y quería deciros en esta época de obligado confinamiento que estéis tranquilos, que disfrutéis de lo vuestro, que disfrutéis de vuestra gente, que disfrutéis de la vida y que muy pronto vamos a pisotear a este bicho que es el COVID-19. Este maldito coronavirus al que nos estamos enfrentando y al que vamos a doblegar. Le vamos a echar un pulso y le vamos a partir el brazo. Porque los gallegos somos muy buenos, somos resistentes y sabemos lo que tenemos que hacer. Tenemos que estar en casa y buscar esparcimiento, buscar ocio, hacer cosas que no hacíamos. Pues ahora tenemos tiempo para ver la tele, para escuchar la radio, sobre todo escuchar la radio, para leer libros, ebooks, para hacer mil cosas, para disfrutar de los nuestros. Y os repito, vamos a ganar. Seguro, vamos a ganar. Y lo vamos a hacer pronto. Así que, queridos amigos, solo quiero enviaros un abrazo muy grande, todo el ánimo del mundo, que sé que todos lo estáis haciendo muy bien, que vamos a resistir y que pronto, muy pronto, nos vamos a dar un abrazo así de gigante. Venga, fuerza. Como presidente del Comité Olímpico Español y como gallego, quiero enviar un mensaje a todos los habitantes de Ribeira, al alcalde y a todos los ciudadanos en estos momentos en los que tenemos que compartir confinamiento, preocupación por la salud de todos los españoles y también por el futuro. Pero de verdad, un pueblo que tiene entre sus habitantes el espíritu de Pati Patiño, de Ana Perleteiro, de María Vilas y de tantos y tantos deportistas y de tanta gente que ha aportado a Galicia y a España mucho con su trabajo y con su apoyo y con su sabiduría, sin ninguna duda es un pueblo que superará estos momentos difíciles. Conozco Ribeira y espero el próximo verano ir a visitaros y compartir momentos de deporte y amistad.
Esta poesía ben recitada da miña profesora Paula, do Colexio de Palmeira, da aula de 3 e 4 anos. Que estará pasando que o clima está cambiando? Pobres animais quedan sen fogar cos incendios forestais. Os polos andan tolos, pingüinos, focas e osos, ca falta de comida están quedando nos osos. Que podemos facer para ver un novo amanecer? Se todos estamos de acordo, podemos subir a bordo desta marea de cambio que trata de solucionalo. Non hai un planeta B. Non sexas cómodo, ti tes a solución. De todos nós depende que noso planeta non merme. Hola a todos, espero que estéis bien. Hoxe vou vos a contar un conto que pasou en unha aldea da India. Había unha aldea que estaba moi aislada, unha aldea moi lejana do sur da India, no que non había internet, nin teléfonos, e os seus habitantes nunca viran un elefante. Tiñan oído falar del, pero nunca viran un elefante. Nas afueras da aldea vivían xuntos seis homes maiores que tiñan unha condición especial. Estaban os 6 cegos. Entonces, entre os 6, axudábanse. O pueblo venerábaos moitísimo porque os tiña por persoas moi sabias. Entonces, eles sempre desearon moito ver un elefante. Dixían, ojalá aquí houbera elefantes nos nosos bosques, porque somos a moi maiores, non vamos a ter moitas oportunidades para ver un elefante. E, bueno, na aldea había un mercader que sempre andaba acarrexando mercancías de un lado para outro da India. E por facerlle un favor aos 6 ancianos, un día trouxe un elefante á aldea para que o viran. E levaron ali aos anciáns. E entonces eles, claro, non podían ver, pero sí que o podían palpar. Entonces foron de un en un, todos emocionados, para ver como era o elefante. Foi o primeiro dos anciáns e, cando chegou o elefante, o que fixo foi tocarlle a barriga. E díxolle todo contento aos seus compañeiros: o elefante é como un muro, é algo como impenetrable, é como un muro de pedras pequeniñas e rugosas, é moi fuerte, non se pode nin mover. Entonces marchou e foi o segundo dos anciáns. E o segundo dos anciáns topouse cunha pata. Entonces, así como estaba tocando, girou arredor dela e díxolle: non sei por que dis que é como un muro, o sea, é máis ben como unha columna, ou como un tronco dun árbol fuerte e rugoso, imposible de arrancar, pero é máis ben como un árbol. Entonces, o terceiro dos anciáns, un pouco xa desconcertado polo que estaban dicindo os seus compañeiros, achegouse ao elefante e tocouno pola parte de diante, por un dos colmillos. Entonces, díxolle: pero é que eu non sei por que dicides que era como un muro ou como un árbol. Si isto é como se fora un sable, duro, fuerte e frío. Nunca vin cousa tan fuerte e tan lisa. Bueno, os outros xa non sabían que pensar. Entonces foi o seguinte ancián e tocoulle nunha orella. Chegou á orella e empezou a palpar e dixo:
Pero, sendo tan inteligentes como sondes, por que dicides que é como un árbol, como un muro, e que é frío, se isto é como se fora unha mantiña, é suave, é flexible, é enorme, non se acaba nunca. Entonces, foi outro ancián. E tocoulle na trompa. Entonces, claro, estáballe palpando a trompa e dixo, pois, é que a min pareceme máis ben como unha serpiente. O sea, parece unha serpiente fuerte, grande e moi robusta. O último dos anciáns tocoulle no rabo. E cando lle tocou no rabo non comprendía ben por que os seus compañeiros dixeran todo o que dixeran. A el parecíalle que era como unha corda que estaba como atada con varios fíos, porque ao final da corda estaba deshilachado. Entón, pois, parecíalle unha corda. Os 6 anciáns puxéronse a discutir, cada un defendía a súa opinión, e todos querían ter a razón, porque, de feito, todos tiñan a razón. Aínda que estaban opinando da mesma cousa, e os 6 opinaron diferente, os 6 estaban engañados. Pero, casualmente, os 6 tiñan razón. No me enseñes a olvidar, que no lo quiero aprender.